por vir a esta convocatoria de prensa. Sabedes, como se puxo na convocatoria, que está prevista a votación en fallo por parte do Tribunal Supremo a sentenza definitiva do Pazo de Meirás, deste pleito xa longo sobre a propiedade, sobre o estado posesorio do Pazo de Meirás. Bueno, a idea de convocar esta rolda de prensa por parte das 24, creo que, entidades, asociacións e colectivos que, bueno, entendemos que debemos comparecer públicamente para avaliar algunhas cuestións. A primeira delas é, bueno, o protagonismo social que hai detrás da reivindicación do Pazo de Meirás, é dicir, este proceso, esta reivindicación non se entendería sin a memoria histórica que hai detrás do Pazo de Meirás, da carga simbólica que representa o espolio do Pazo de Meirás e a mobilización social e colectiva durante máis de 40 anos de colectivos, entidades e asociacións na reivindicación social do Pazo de Meirás. Isto represéntase tamén na loita dos Franco contra as persoas, colectivos e entidades que traballamos nesa reivindicación. Algúns dos que estamos nesta mesa sufrimos a ira dos Franco precisamente por reivindicar e documentar ese espolio e rachar con ese relato histórico, con esa propaganda construída polo franquismo de que o Pazo de Meirás fora un agasallo entusiasta do povo coruñés ao ditador Franco. Nese sentido fomos protagonistas tanto na reivindicación como na divulgación social do espolio. Está aquí representada tamén a fundación que fixo posible a edición do traballo que documentou, que despois rematou en riba da mesa dunha suiza, neste caso, para documentar ese espolio, e tamén na reivindicación social que algunhas das persoas incluso sufriron aquí peticións de anos de cadea por reivindicar o que era de xustiza. Digo que era de xustiza porque quedou logo contrastado dúas sentenzas judiciais que o demostran. Por lo tanto, reivindicar novamente o papel da sociedade galega neste proceso de devolución do Pazo de Meirás ao patrimonio público, que permitiu esa primeira demanda por parte do Estado, senón non teria sido posible, e que permitiu tamén esa primeira sentenza do Tribunal de Primeira Instanza da Coruña no ano 2020 que establecía a propiedade pública do Pazo de Meirás. Tamén queremos reivindicar o papel da sociedade galega tras o fallo desa sentencia que acabo de comentar, que provoca un recurso da familia Franco diante da Audiencia Provincial da Coruña, e nos atopamos con un fallo en febreiro de 2021 que, mantendo a propiedade no espazo público, no Estado, recoñecía aos herdeiros do ditador Franco como poseedores hasta o ano 2020 do Pazo de Meirás como poseedores de boa fe, e, polo tanto, a un dereito de liquidación desa propiedade moi favorable cara a eles, porque establecía o ano 1975 como o ano ao cálculo desa indemnización, desa liquidación deso que se chama o estado posesorio, e nas medidas das condicións, porque sabedes que o Código Civil establece que se a posesión foi de boa fe ou de mala fe, a liquidación se produce en termos diferentes. Se é de boa fe, se a posesión se mantivo de boa fe, hai que pagar os gastos necesarios, o sea, os gastos de mantemento da propiedade, e o que di a lei os útiles, que serían os gastos de mellora da propiedade. Ben, sin que o Estado poida facer liquidación nesa conta dos ingresos que tiveron os Franco, porque non esquezamos que os Franco tiveron ingresos en todo este proceso. Pois, por exemplo, por poñer un exemplo, é dicir, en 1978 hai un incendio no Pazo de Meirás, un incendio estrano, como xa se ten comentado en moitas ocasións, que remata meses despois con unha liquidación millonaria de 13,5 millóns de pesetas do ano 1978. Eso quedaría fora do cálculo que a sentencia que fixo a Audiencia Provincial. Pois ben, quero volver ao papel da sociedade galega aquí neste momento, porque
lembremos as declaracións de Carmen Calvo, que daquela era vicepresidenta do goberno, que decía que aceptaban a sentencia, que non iban a recorrer, que sentían parabéns, porque o Pazo continuaba en máis públicos. Bueno, isto o que fixo foi acabar un consenso social en Galiza de todas as entidades, todas as que estamos aquí, desde logo moitas máis, sentimos vergoña de que o Estado aceptara indemnizar aos francos millonariamente, de xeito millonario, o fundamento, e que non iban a plantar cara diante diso. Bueno, tal foi a indignación que eu non lembro se foi en 48 horas ou en 72 horas, varias asociacións lanzamos un manifesto que acadou en 3.000 sinaturas en poucas horas, é dicir, de persoas a título individual, pero máis de 100 entidades galegas vinculadas ao mundo social, memorialístico, cultural, etc. Tal foi así que tras esas horas de campaña o Estado recuou e efectivamente anunciou a presentación do recurso sobre a liquidación do Estado posesorio xunto con as entidades, as administracións que están personadas na causa, que tamén anunciarían tras este anuncio, que agás o Concello de Sada, que desde o primeiro minuto anunciou que iba a recurrir. O resto de administracións presentaron recursos de casación diante do Tribunal Supremo por esta circunstancia que acabo de comentar. E por eso estamos aquí hoxe. E por eso o xoves que ven o Tribunal Supremo vai dictar sentencia sobre o Pazo de Meirás. E que agardamos desa sentenza do vindeiro xoves? Que é o que reclamamos? Bueno, eu creo que o resumo do que reclamamos está no título do comunicado que se vos acaba de pasar, que realmente pedimos dúas cousas, pois que evidentemente se manteña a propiedade no espazo público, é dicir, eso o damos por descontado, e que, ademais de que se manteña no espazo público, os francos teñen que ser condenados a indemnizar o patrimonio público por posesión de mala fe dese ben e ilegal do Pazo de Meirás. Quero lembrar que nas dúas sentenzas que temos, a do xulgado de primeira instancia como da Audiencia Provincial, empregan varias páxinas para demostrar que efectivamente sobre a propiedade de Meirás existiu moi mala fe ao respecto de Franco. Está perfectamente documentado que Franco adquiriu, tivo ese pazo como espazo posto falsamente ao seu nome por mala fe, pero que esta non pode ser transmitida automáticamente aos seus herdeiros, aos seus netos, algo que consideramos que é un auténtico disparate, porque os netos eran perfectamente coñecedores de como se adquiriu esa propiedade, como funcionou esa propiedade e as características que mantivo esa propiedade para que ese pazo fora un pazo de propiedade pública. E, polo tanto, reclamamos eso, unha sentenza exemplar, tendo en conta o que pon aquí no último apartado, no cuarto apartado do comunicado que vos acabamos de pasar, de que é moi importante que esa sentencia vaya nesta liña, porque sería, bueno, xa é o proceso de recuperación do Pazo de Meirás judicial, xa é un fito histórico, de que unha sociedade conseguira ca loita social de reivindicación e de documentación dun espolio, bueno, pois demostrar que efectivamente hubo un espolio do franquismo, que as dictaduras pois espolian, abusan, cometen roubos. Pero isto ademais serviría como chave para abrir a posibilidade da recuperación de outros espolios do franquismo e, polo tanto, rematar ca impunidade do franquismo no que ten que ver tamén con o espolio de bens. É a primeira vez que pola vía civil unha cuestión destas chega ao Tribunal Supremo. É a primeira vez que se vai a xulgar unha cousa destas no Tribunal Supremo. E consideramos un fito histórico que a sociedade galega conseguira chegar tan lonxe, conseguira pôr en riba da mesa o que son os abusos e os espolios do franquismo a respecto do Pazo de Meirás, pero de outros espolios que, sin dúbida, esa sentenza pode ser ferramenta e chave para recuperar e rematar ca impunidade do franquismo.
Isto que vos queríamos transmitir, é dicir, a posta en valor do traballo realizado durante máis de 40 anos pola sociedade galega organizada a través de asociacións, entidades, e a importancia desa sentenza, dese fallo do Tribunal Supremo, que esperamos que vaya na liña que vos acabamos de comentar.